Éxito de público na Feira Náutica que se celebrou esta fin de semana no Porto do Freixo. Unha vintena de expositores conformaban a oferta desta segunda edición organizada polo Concello de Outes e o GALP Costa Sostible. Ademais de dar a coñecer as últimas novidades en sectores profesionais como a construción naval ou os servizos náuticos, a feira serviu para ensalzar a tradición e cultura mariñeira da vila e de toda a comarca. As embarcacións tradicionais centraron boa parte da atracción dos visitantes cunha exposición en terra e unha regata de bucetas no mar. Non foi esta a única saída pola ría, posto que se ofertaron tamén rutas a bordo do Joaquín Vieta, así como diversos roteiros culturais percorrendo as pegadas do mar por terra. No apartado gastronómico desenvolvéronse degustacións de produtos da zona, con especial presenza das conservas. Así instaláronse diversos postos no mercado mariñeiro, dedicados á venda non só de produtos de alimentación, senón tamén de artesanía. A música acompañou tamén todas as actividades con concertos e actuacións durante os 3 días que durou a feira. O bo balance desta edición fai pensar xa na continuidade desta iniciativa, co obxectivo de ampliar o número de empresas participantes de cara ao próximo ano.